deporte da Guarda, que chega a súa sétima edición, temos tres padriños de auténtico postín. Temos a unha das lendas do atletismo galego, como é David Gómez, temos dous xóvenes balones do fútbol galego, que ademais xogan no Celta B. Antón de Vicente e Diego Maceiras. Diego Maceiras, lateral esquerdo, e Antón de Vicente, en el centro. Que tal, Diego? Este isto é un espectáculo, e o espectáculo vai comenzar coa exhibición de coreografía danza aeróbic do Grupo Aeróbic Juvenil do Club do Majó. El grupo Aeróbic Juvenil do Club do Majó. Iniciativa deportiva é a do Club al Agua, que traballa nun proxecto de vela adaptada. E o diploma acreditativo como a mellor iniciativa deportiva con ese proxecto. O premio de dedicación ao deporte tamén un exercicio de memoria, un recoñecemento a toda unha vida dedicada ao deporte para unha persoa que ademais é moi querida nesta vila. Agora mesmo é o adestador do equipo de fútbol de San Xerome, pero antes foi futbolista xuvenil do Celta, un dos históricos do Sporting Guardés, xogador de veteranos, xogador de fútbol sala, tamén importancia sobresaíste. Particularmente cando ese patrocinio nunca baixa do cartel. É o caso da empresa que vai recibir hoxe este galardón o patrocinio deportivo, porque é unha empresa moi vinculada á Guarda e a toda a esta comarca deportiva dos últimos tempos por estes lares. A Gala do Deporte Guardés vai premiar a toda unha aventura. É a aventura de David, de Sergio e de Alejo. Unha aventura que se deben chamar Hai que andar. Percorreron toda España, gravaron todo o que fixeron e mesmo apareceu por V Televisión. Toda unha experiencia como mellor aventura deportiva. Premio que vai entregar a edición recae no equipo a Guarda Hockey Liña, traballando con moitísimos cativos, con moitísimas cativas, ensinando a beleza do hockey, que é un deporte no que hai que ter destreza e no que ademais se converte nun espectáculo maravilloso e fermoso. Unha especialidade que aquí na Guarda pois aportou xente como Carmen María, que está xogando un equipo de Lugo, e que o ano pasado a nivel masculino pois o equipo Guarda Hockey Liña gañou mesmo que a Final Four de Street Hockey. Pero o premio para eles non é polo que fan os máis maiores do equipo, sino polo que fan na base, con ese traballo impagable que se fai coas categorías base o Guarda Deportiva. Estamos a comezo de 2014 e o 2014 vai ser moi especial para un clube da Guarda. A mellor trayectoria deportiva, o premio, é para un clube que cumpre 25 anos de existencia. Hai 25 anos xuntáronse a Carón do Porto unha serie de amigos e 25 anos despois, un dos clubes de remo máis queridos de toda Galicia é o clube de remo Robaleira. Banco Móvil, Banco Fixo, deportistas como Damián Alonso, que domingo disputa o Mundial de Remo Ergómetro. Ayudado técnico, sales valores, o premio recae na figura de Mónica Pacheco, antigua deportista, con moitos éxitos. Oxe a vestadora, xe a vestadora de Mónica Pacheco, mestra nacional de Cuba, unha referente de Vídeo Nacional, a vestadora de grandes yogas, por exemplo, como Tecla Cadilla, e cunha gran afición. O premio mayor deportista masculino de equipo en un guardés que xogou balonmán, que xogou no Rosal e que agora leva 4 temporadas na Liga Sobal. Xogan no Cangas, frigoríficos do Morrazo. Ali leva 2 temporadas, antes xogou 2 temporadas no Tabio Pilotes Posada. O mayor deportista masculino de equipo é unha futbolista enorme, unha xogadora que xogou no Barcelona, agora pertence ao Olivo. Oxe non nos pode acompañar porque agora mesmo está adestrando, o Olivo quere volver a División de Honra Elite, o domingo xogan contra o Friol, un partido moi importante, e o adestador dixo Anaís Lombi, e a nosa goleadora, e a nosa Cristiana, e a nosa Messi, e a nosa Charles ou Rafinha, non pode acudir a esta gala. Ela é a Alex Morgan, do Olimpo. E agora, os galardóns, os colectivos, o mellor clube en categoría masculina, é o Sporting Guardés, que volveu á primeira regional despois de ser o campeón
da súa categoría, segunda autonómica. Ademais, o ano pasado, o Sporting Guardés foi subcampeón da Copa Deputación. Mellor clube na categoría feminina, o Atlético Guardés, que foi quinta na Liga, na máxima categoría, semifinalista de Copa e o primeiro equipo galego de balonmán feminino que disputou, hai moi pouquinho, unha competición europea, a Recopa de Europa, o premio para o Atlético Para a campeona galega Alevín de triatlón, campeona galega de duatlón Alevín, campeona galega de aquatlón, campeona del circuito de carreras de Orense, campeona y campeona de todo, chámase Elsa Pena. O premio a promesa masculina é para dous rapaces que hai moitísimos anos viven en Mallorca, que están vivindo, porque ali vive a súa familia, e pertencen ao centro de identificación de Loita que existe en Palma de Mallorca. Pero son da Guarda, son os irmáns Carlos e Miguel Lomba Míguez. Carlos é campeón de España, cadete de Loita Libre na categoría de menos de 63 kilos e ainda en idade cadete tamén é campeón júnior de loita libre na categoría de menos de 60 kilos. E o seu irmán Miguel é campeón de España de loita greco-romana na categoría de menos de 74 kilos. Ningún dos dous pode estar coa mellor deportista femenina individual. Unha carreira chea de éxitos, 2013 foi bronce na Copa de Europa Senior de Judo, prata no Campeonato de España Junior, campeón galega absoluta, Tecla Cadilla, nos acompaña como, porque como queda dito, mellor deportista masculino, ven de gañar hai unhas semanas o campeonato de Europa de remo ergómetro en Copenhague, o domingo disputa o mundial en Boston, quere baixar de 6.22, nese campeonato vai estar acompañado polo seu irmán Óscar, pero no 2013 xa fora campeón de Europa en Essen, en Alemania, e bronce no mundial de Boston, que o que quere mellorar o señor Damián Alonso, que é o mellor deportista masculino. Foi un placer traballar con ele, se foi un placer estar con todos vos. Longa vida ao deporte da Guarda, moita saúde e a ver si sai o sol.